coordino un equipo de luxo que hai moita xente desta casa. Están os colaboradores, está Afonso Monxardín, está Xavier Limia, está Miguel Mosquera, está Maribel Outeiriño, e aparte está Elvira Carregado e Eva Torres, e tuve, digamos, o prazer de coordinar ese equipo, como ti dis, para intentar contar a historia da cidade, non? Entón empezamos, como non podía ser de outra forma en Ourense, pois polas Burgas. O nacemento hai unha parte da, digamos, da exposición que se chama mitos, non porque sean lendas, sino porque a idea de cada cidade tendo o seu nacemento, e a arqueoloxía está o confirmando, non? Entón empezamos coas Burgas, unhas fontes quentes, unhas fontes curativas, pero máis que iso, unhas fontes sagradas. E aí está o xerme da cidade, digamos, da confluencia dos que estábamos aquí, os galaicos, e cando chegan os romanos, digamos, esa mezcla de culturas fai nacer a cidade. De feito, escollemos dúas pezas que son moi significativas. Unha das excavacións que fixéramos nas Burgas hai anos, entón aparece un home totalmente romano, con nomes totalmente romanos, pero lle dedica a súa curación, o sea, el ten fe nun deus indígena, un deus rebe a navaraego. Sin embargo, a arquiconocida Calpurnia, que era unha muller totalmente indígena, só tiña de nome romano, o resto era indígena, sin embargo, dedícalle as Burgas, dedícalle as ninfas das Burgas. Entón, esa confluencia desa, digamos, casi mestizaxe cultural, pois nace Ourense, non? Un Ourense que naquel tempo, pois, sobre todo, bueno, para os ourensáns, os que están escoitando, estaría prácticamente entre a Praza da Madalena, as Burgas e o Posío. A arqueoloxía aporta donde non hai documentación, pero logo, por exemplo, para a parte medieval temos unha documentación moi boa, e si sabemos que se vai desplazando a cidade cara ao norte, se vos fixades esa catedral que, digamos, o novo centro de gravidade da cidade medieval, o que forma esa acrópole episcopal tan potente entre a propia catedral e o Pazo Episcopal, actual Museo Arqueolóxico. Entón, eso desplázase donde non había cidade romana, se vai desplazando para o norte, fai estirar ao Burgo, todo o Burgo medieval hacia, pois, prácticamente hasta donde os está facenda, hasta donde logo se sitúan os dominicos, é dicir, como se vai desplazando para o norte e abandonando espacios romanos anteriores, como era o Xardín do Posío, que queda nun espacio aberto.